comezo dunha loita que tiña que rematar con quen tanto mal nos fixera. Arrincaron de onda nós os mellores cerebros. Morte! Morte ao Deco! Cos nosos cartos encheu as andorgas dos ladróns. Morte! Morte ao Deco! Quitounos casas e médicos e a escola empobreceu. Morte! Morte ao Deco! Ollade! Ollade como sorrí fachendoso dos seus aldraxantes feitos. E o medo atopara abondoso acougo no fondo dos nosos peitos. Dos primeiros e ceibantes berros xurdiron os aparvados medos. Os males que padecemos non teñen Alabades moi acaso boa de min? De orden do señor presidente, veño aquí a vos dicir, sen que por iso debades botar máis culpas a min. Os que quedan Que vai suceder, pecadores? Por que intentáis dar castigo a un hombre noble e honrado? Váyase, eu falo no nome de Deus. Queridos hermanos, no os dejéis llevar por la pléyade de pecadores que amenazan vuestras conciencias. Os quieren confundir con mentiras. Aí ao noso encontro, da man engañosa daquel monicreque a quen demos en chamar o divertido. Hay un refrán de esta tierra que sabiamente aconseja a los que, como es mi caso, tenemos la lengua un poco suelta. Los dos veciños acordaron en xuntanza que dende aquela en adiante frirían o peixe con leite. Ansiedad por estar nos teus brazos, quen poidera con vosco voar? Ansiedad por ter os teus encantos, quen poidera de noite apalpar? E caixeste chorando teus sofrimentos. Non pasa máis adiante practicar ya esas cousas. Déixenos pasar, señora. Non son caros nin baratos, son ao seu prezo debido. Podedes pagalo contado e tamén, si queredes, a prazos. E se non tedes diñeiro, emprestámovolo nós. A un interese moi baixiño. Sen tulipa. E xardenias do xardín da Gripa. Marihuana do Irán. Un whisky da Escocia. Irmá. Habanos de Oriente. E nós temos para vós fouces, fouciños e coitelos cos que vos imos curar esos aporrecidos peitos se non deixades de cotío libre de súa especial vontade se fixeron neste país ao longo do seu mandato. Escoitade. Para destacar la no siempre reconocida valía de este pueblo, capaz de luchar tan abierta y sinceramente por la defensa de sus intereses más preciados. Sé que hoy venís aquí con el ánimo dispuesto a entablar un noble y fructífero diálogo. Somos conscientes de nuestras limitaciones, de nuestros errores, pero también lo somos de nuestros innegables aciertos. Y es preciso que también vosotros lo seáis. Solo el desagradecimiento y la ignorancia.